Meu tío chegou a Estados Unidos un día de 1982, confundindo aros de cebola con calamares á romana. Un home novo, solteiro e san na terra das oportunidades. Brillaban as mans de colocar ladrillos, a lingua de non dicir palabra. E segundo el, a bragueta. Foi erguendo muros por todo o país, afacéndose ao frío clemente dos Fahrenheit e a un sol que non se agocha polo mar, labrando un historial crediticio envexável, pero deixando sempre unha propina xenerosa. A súa liberdade callou no esquecemento, de cando rabiaba por un cuarter no peto para non ter que lavar a man a roupa, ou cando a súa muller cruzaba a México para sumar 90 lúas a son del. Hoxe meu tío, un home vello, casado e enfermo, na mesma terra que segue emparedando despois de votar por terceira vez a Trump, chama para dicirme: todo o malo son os primeiros 40 anos. Eu creo yo. Non enviaban como cegata. Ti e máis eu inventamos unha lingua cos fonemas que máis prazer nos daban e agochámola baixo un pseudónimo inglés. Ti dicías: me gusta mucho como tú pronuncias las eses, e puñasme a sibilar a noite enteira. Eu dicía: ai, se eu che bailase unha rumba taíno, e o teu corpo medraba en escenario. Ti debuxabas un alfabeto nas miñas costas, eu conxugaba o meu verbo nas túas cordas. A atracción paronímica dos nosos sexos facíanos alomorfos dun xeito e dun mesmo xemido. I don't know how to make love in English. Era a única regra da nosa gramática, e que ben nos entendíamos. Ficounos esquecida a lingua na silueta do outro, o meu corpo, agora, un palimpsesto. Ai, papi, que rico chingarte. Ben, boa tarde a todas e a todos por estar hoxe aquí nesta presentación de himno nacional de Miguel Cavadas con Silvia Penas e co autor. Un aplauso para él en primeiro lugar, que recibimos en Vigo. Hoxe sí que podemos dicir que Miguel é poeta na súa terra, porque Miguel é vigués. Vale, Miguel é vigués, Miguel é guionista. Traballas como guionista, Miguel? Sí. Traballa como guionista. Dificilmente. Entra no panorama literario cun primeiro poemario. O primeiro poemario recibiu algún premio xa antes por poemas e relatos, non só aquí en Galiza, sino tamén en the USA. Pero sí que é certo que entrar no sistema literario cun primeiro poemario así de fantástico e xa premiado Entrar pola porta grande, claro. Entrar pola porta grande, nunca mellor dito. Neste poemario todo é como moi grande, todo, sobre todo, bueno, primeiro dicir que o premio que gañou con este libro é o Eusebio Lorenzo Baleirón do Concello de Dodro, que é un dos máis antigos, se non me equivoco, de Galiza, un dos certames, non sei se era esta 37ª, unha barbaridade de anos, moitos anos, pero moitos. sí, é o máis antigo. E ben editado, publicado baixo o selo de Chanda Pólvora, ademais que bastante... Despois xa falaremos disto, da edición e do acabado do libro, que é maravilloso, pero eu sí que me gustaría así dar tres notas do que eu da miña lectura deste himno nacional, e a primeira delas, o que máis me chegou así das dúas lecturas máis fondas que fixen do libro, foi que parece ser que, aparte de estar escrito nun estado de gracia bastante tremendo, baixo un estado de extrañamento que me parece que a min que para a linguaxe poética é moi acaído, e aparte, por outra parte, se sabes facelo, como é o caso, a linguaxe poética é moi agradecida para este efecto de extrañamento e de asombro que supón ser e estar
de corpo presente nunha terra extraña, non? Nun lugar que non é o teu, cunha xente que non é a túa. Isto por un lado. Por outra banda, a nota, despois todo isto é a miña lectura, obviamente, todo isto podemos falalo con vos tamén. Xa dicía, hai que dicirlo público, dicía antes Silvia, hai que dicirlo público que pode en calquera momento falar e preguntar, non hai que agardar a un ton de... A quenda de preguntas. De preguntas. No, en calquera momento dice, pois eu non estou de acordo con iso, e entón debatimos. Pero que si é certo que eu vía neste libro outro grande tema, por outra grande nota para destacar, que nin escapa das farpas do capitalismo, xa sexa nun pobo de Galiza, xa sexa un cativo que viste un sudadoiro cos emblemas dunha universidade calquera dos Estados Unidos, e por outra parte, como, a fin de contas, sexa no contexto que sexa, ante un estado así de extrañamento tan grande, ante un alleamento, como, non sei, ante unha incomodidade que tamén ten que ser non estar de todo en ti e na túa contorna, como de aí, a parte dunha capacidade de adaptación tremenda, tamén un descobre ou pode descubrir que o que necesitamos sobre todo é a linguaxe non verbal e a linguaxe non escrita, senón a linguaxe dos corpos que se atopan, que tamén hai bastantes corpos que se atopan neste himno nacional. E eu igual comezo con unha pregunta, vexen que non ia facer preguntas, pero agora sí que, falando disto, sí que me xurdiu: cal é o himno nacional dunha persoa que está nun lugar, como a quen di, está nun lugar que non é o seu, que está rodeado de xente e de persoas que están nun lugar que tampouco é o seu, e non sei, esa pregunta pode quedar aí. Cal é ese himno nacional? Igual é o amor, ese himno nacional do estranxeiro, e non sei, paso o micro a compañeira, a Silvia. A mellor quere contestar cal é o himno, porque a mellor xa sabe cal é e quere cantalo. Eu falo desde aquí ou como? A ver, podemos chegar. E así eu facemos isto. Así me... No, incómodo. Estás facendo spoiler do libro, Samuel. No, pois xa non hai spoiler. Como que xa está o guionista, xa está o guionista, xa está. Aquí hai noción de personaxe clarísima, non me digas que non. Hai algo de relato, sí que hai. Hai algo de narración. Eu vexo voz poética. Pero bueno, sí que creo que o himno nacional, que despois descubrín que era unha canción de Lana del Rey, na que fai unha metáfora similar, e isto non o sabía antes, pero bueno, claro, pues, Lana é Lana. Las grandes e as conclusiones. Pero bueno, está ao final do libro o que é o himno nacional dentro do libro, non? E eu se tivera a resposta de calera, pues non escribiría o libro. Por eso leva o título ese como tan grande, pero en minúsculas, e como tan de... Sí, as minúsculas encantan, non? Xa notamos. E creo que en relación con todo ese imaginario nacional de himno, bandeira e todos estos símbolos que asociamos a Estados Unidos moito, había que buscar o que distí, non? O que ao final te aferras para poder sobrevivir ao capitalismo, como dicías, que está moi presente aí, e que efectivamente era o amor. E hai moitos tipos de amor, pero creo que había unha aposta bastante forte polo amor entendido, polo amor romántico tamén, que agora está moi deconstruído e todo eso. E estamos a tope co discurso das amigas, e vivan as amigas que están aquí, pero bueno, pero creo que tamén sí que era interesante como explorar eso, rollo de como xurdía eso e como eso se acababa convertendo en pois un pouco nese himno, non? Nesa bandeira e esa idea de que está tamén en moitas cancións, no? De casa, esta canción de Home is Wherever I'm With You, etc, non? E entón vai un pouco por aí, sí, polo tema dos vínculos como forma de resistencia. E o propio feito de plasmarlo nun poemario tamén.
A ver, sí que é certo que entramos así como moi de cheo no tema central, pero claro, a mí é unha cousa moi miña de cada vez que leo un poemario, por que o título? Entón, como teño que ir xa aí. Sí. Pero, claro, tampouco, cando che facía esta pregunta, realmente, respostas non... A poesía non está feita, creo, para... Sí que nos ofrece respostas ou achegamentos a cousas que... ou certo acougo, ou certa calma, cando temos algunha pregunta, pero respostas definitivas non dá. O que sí que me... o que estaba preguntando era realmente isto, se era a túa proposta, se realmente era esa, porque dicías ti falar do amor romántico, pola contra eu, e falaba antes con Silvia, eu vexo moitas máis notas de amor, como ese... Falo de notas como se estivese nunha cata de viño, cando a mí non me gusta o viño ni nada, pero sí que vexo como sí, como certas ecos de amor fraternal tamén, esa chamada a Danai, eses consellos de outros personaxes, esa linguaxe non verbal e que non ten por que ser linguaxe amor romántico, igual é un encontro, así, claro, hai moitas clases de amor e ao final esa cousa, ese afecto máis que igual amor, ese saberse un pouco interpelado un corpo polo outro, xa funciona como amor tamén. E por outra parte un emblema tamén moi americano, la bandera del amor es el... Sí, bueno, é verdad, non crees que está como moi... Porque os outros tipos de amor dos que falabas están un pouco collidos con pin, o sea, están problematizados algúns. Están problematizados. O dos vínculos familiares hai problemas. Pero claro, en cambio, o do amor romántico no. E non me quedou demasiado love is in the air. É que a ver, estamos ali e deixache este levar. Sí. O sea, foi a propósito. Sí. Polo ambiente estadounidense. Sí. Básicamente. Claro, a paisaxe tamén... Que aposta polo amor romántico e as comedias románticas. Iso é. Pero tamén aposta polo outro, que distí. A min eso chama moito atención, que creo que a xente ali estaba como máis aberta a relacionarse nese eido. Na cuestión familiar, amistosa e tal? No. Esa no. Familiar, vale. Bueno, sí. No, na amorosa. Na erótica. Tamén, bueno, claro, sí. Na sexual. No, depende, nas dúas. Nas dúas. Quero dicir, creo que... Na erótico festiva. Bueno, pode haber amor romántico que non sexa erótico festivo. Sí, tamén, claro, por suposto. Pero nas dúas, creo. Nas porque dúas. había xente que buscaba moito... Non sei, nunca estive, terás que dicirlo. Claro, isto que Claro, esperando. A ver, eu lín o sí. libro, pero non... Pero aquí non a vexo tanto, non vexo esa disposición como tan... Esa búsqueda activa de... Igual encontros, algo, claro. De encontros. Sí. Que poden ser desde o máis romántico, desde o máis formal, cita, etc. Sí. Ata o máis casual, sexual. E iso aquí non o vexo tanto. Isto pode ser que sexa algo xeracional tamén. Será, sí, ou cultural, claro. Realmente aquí, bueno, penso que somos non? E iso que somos temos máis fama. retraídas, que temos... Sí. Pois ali, no? Ali temos fama de lagartas. 10 minutos. As galegas. 10 minutos de presentación e xa estamos co salseo. Claro, pero ali, home, pero o salseo que É o que gusta, claro, sí, por suposto. A ver, eu creo que ali porque nos ven, claro, eles non van distinguir que Galicia, que tal. Entón, din, ai, España, estas que veñen ao sur, e acordalle Rafaela Carrá e todo eso. Claro. ¿No? Sí. E Spain, Passion. Ai, tal, latino. Latino e todo. Sí, ¿no? sí, Será sí, iso, non? Claro. Sí. Pero, quero dicir, penso que aquí ninguén que dos que estamos aquí somos ese prototipo. No, E tampouco a cultura galega vai nesa dirección, non? A mellor é que susto... No me gusta. No, bueno, é unha broma. No me gusta. No, bueno, é unha broma, pero quero dicir que é probable que, bueno, teña que ver con iso. Ti onde está? O sea, claro, es que non sei. En Los Ángeles. Claro, Sí, bueno, primeiro en Los Boston e Ángeles. despois en Los Ángeles. Pero Claro. aquí está máis Los Ángeles, creo. Porque Claro, era máis sí, extremo, pues ¿no? claro, eu supoño que aí, non? É máis esa cousa da, penso que igual é unha pode ser unha cultura que ten moito o tema de seducir, aínda que as formas de seducir son un pouco, Sí. non sei, para min estrambóticas, pero Sí. está esa cuestión da seducción, non? Sí. Porque a seducción tamén é moi capitalista. E da Claro, exposición claro, pública, é que vende eso, claro, e da exposición pública, e da publicidade, todo iso creo que pode afectar neste sentido, sabes? E logo teñen moitos coaches, están super seguros de si mesmos. Aquí somos máis de, Sí. non me vai dicir que non. Non? Digo eu, a mellor un pouco, e que ali... Sí, pero sigue por aí, que eso me molaba.
Esa idea de Que a seducción é capitalista. A seducción, claro. Claro. E o estar, tens que estar presentable, claro, quer dizer, é un produto, quer dizer, vas polo mundo case como un produto. Claro. E a ver quen a ver quen te lleva. Claro, Claro, a ver quen te compra. A ver quen te compra e a ver como Quen te vendes. consume, e a ver quen te consume. Claro, Como- sí. Sí. É moi así. Sí. Sí, eu iba máis polo do networking e isto que ali fan moito, non? De, bueno, dunha ética laboral como super ríxida e de relacionarse nese eido, e que os códigos, as dinámicas, son as mismas que ligando. En realidad. Porque o objetivo é o mismo. O sea, bueno, o mismo, quitando a Sí, diferencia sí. de un traballo ou unha cama. Sí. Pero os códigos funciona, o proceso Pouca é o cousa, mismo. quer dizer, pouca cousa, non? No, pero o proceso é o mismo, Sí, ligas sí, sí. igual que consigues traballo. Claro, pues é isto que estamos dicindo Claro, sen ter ido. Claro, e non somos autónomos. Xa está. Entón, Non somos Eu tamén, autónomos. eu tamén. Tamén, xa, Sí, vale. tamén. Esa é outra migración. Outra migración distinta. Outra sí. migración. Vale. Marxinada do sistema. Estamos indo totalmente... No, para nada, No, está pode ben. ser unha sensación, pero aquí estamos todos no meollo da cuestión. Falamos de emigración, de efecto de estranhamento, cando unha persoa sae fora e iso anima ou xorde como unha necesidade, que isto é unha pregunta que tiña máis aí Claro, Silvia. eu quería saber un momento, de algún modo, como comeza a necesidade da escrita e a necesidade tamén do movimento, non? Desa emigración, non? Porque falábamos dunha cita de Saramago que di que a necesidade é a que move o mundo e non a utopía. E eu estou moi de acordo, non? Porque se ti emigras con unha idea utópica é probable que esa resulte un fracaso, non? Pero se emigras por necesidade, iso eu creo que é algo positivo, que ti collas e decidas moverte, desplazarte dunha maneira tan radical, usando de sair da raíz, de feito, non? De desprenderte da raíz e marchar a un sitio, non? Normalmente, o pobo galego é emigrante, pobriños, nos parece que estamos aí chorando sempre. Non, o sea, sabemos resolver os nosos problemas económicos, é dicir, pois se aquí non podemos, movémonos. Non todo o mundo tería esa capacidade de resposta e de adaptación, non? Entón, nese sentido, por un lado, que esa necesidade de moverse e logo de onde xorde a necesidade de escribir este libro. Como aparece, en que momentos, que estabas facendo mentres, porque sempre é máis interesante o que se estaba facendo nese momento casi que o que estabas pensando, cal era, non? Normalmente, non sei no teu caso, pero no meu caso, cando fago algo, pode ser de escrita ou de outra cousa creativa, xorde de algún tipo de conflito, de algo que na miña cabeza non se dá resolto. El que tamén de escena, cal é o incidente desencadenante desta cosa, Xusto, por favor. por favor. Ui, que formulaico. Pero bueno, o de marchar, claro, no meu caso é que foi todo mediado por unha beca. Sí. Entón, o concepto de necesidade non o asocio nunca a esa experiencia, porque eu vivía de puta madre, porque me estaban pagando por estudiar. Xa. Cousa que non me pasaba aquí. Claro, pero aquí podías quedarte cunha beca. No. Vale. Claro, Pues claro. entón, Si xa o vivías de tes, puta madre, quer decir, económicamente igual, pero, pero estabas ali. claro, Sí. Claro, Sí, é o que me efectivamente. refiro é estamos xorden convirtendo... oportunidades. Hmm. No teu caso xurdiu como unha oportunidade, que eu non, sabes, non entro aí. Pero esa oportunidade, ao mellor aquí non a tiñas. Ao final, sabes? No, total, claro. Claro. Ao final, se querías realizar certos estudos ou certos tal, tiñas a necesidade dese desplazamento, no fondo, Sí. sabes? Claro, solo que cunha beca que é difícil de conseguir, como cando ti a botas, bueno, tens que asumir que hai máis probabilidades de que non cha dean. Sí, E despois, unha vez cha dan, a decisión está tomada, non? Porque o que Claro. dixi, a oportunidade é tan grande e Claro. como non o terías aquí nin de coña, claro, pois dis, teño que ir, claro. Sí. E entón xa o tomas, xa é como... Tómalo como un regalo. Sí, E por un exacto. lado é, Sí, sí. pero por outro lado é, ao mellor, se houvese esa bolsa noutras xa, circunstancias, bueno, igual tal, non? Se a bolsa da Bueno, caixa, era a caixa? Sí. Pois se a bolsa da caixa, en vez de ser marchar para Los Ángeles, longe da miña familia, fose vivir en Vigo con un soldazo al mes, claro, ao mellor,
Claro. Ese diñeiriño aquí, que me viña. E eu Claro, podía porque logo escribir. había que saber por que fan este tipo de... Iso esa é outra cousa. Claro, sí, que aí ven o do prestixio do sistema Claro. E aparte universitario. é algo tamén moi guai, a raíz da pregunta dela, e antes de que ti respondas e que nos fales do incidente desencadenante da escrita e non só da emigración, hai algo moi guai aquí tamén no libro que falas do soño americano dun xeito, é como creemos que marchamos aquí para buscar algo mellor, el sueño americano es ir a Estados Unidos e la vida nos va a cambiar, cando ali adquirir unha débeda nos estudos e están pagándoa o resto da súa vida. Pero compra un Tesla cando están pagando a débeda aínda. Bueno, claro, Porque teñen esa mentalidad. Sí, Bueno, sí, también me pero compro yo un iPhone y soy autónomo, chico. Es que es el comunismo, el consumismo. Comunismo, El es el comunismo. Es el consumismo. No, pero aquí non compra, o sea, tendo unha débeda de miles de euros, Bueno, non, claro. comprarías un Tesla. Pero ali todo máis grande, xa sabemos, Claro, pero sí. pero o que opera debaixo é un pouco o mesmo. Pero que Claro, a decisión de seguir para adiante. Esta crítica de, ojo, con el sueño americano, pero el sueño americano igual es una pesadilla. ¿Sabes? Sí, en la que eu teño mixed feelings, con esto. Mixed feelings, por favor. Sí. Pero bueno, antes... A ver, sí, o de escrita. Sí. Claro, Se queredes falar do libro, senón, nada. Sí. Cando eu estaba en Los Ángeles, sobre todo, eu estaba como moi centrado en teño que escribir guión e teño que escribir en inglés e teño como que deixar en pausa todo o anterior porque senón non me vou poder concentrar nisto. E entón todos os meus esforzos teñen que ir cara a isto. Ademais que cando ti escribes ti lees moito. E consigue ti un libro en galego en Los Ángeles, ¿no? Xa. Entón, claro, eu non tiña como a intención de escribir nada. E cando sí que a tiven foi cando xa tiña claro que estaba volvendo, casi, non? E me acordo que estaba no aeroporto de Los Ángeles e estaba chorando ali. Pero polo forte que fora a experiencia, sabes? Como ninguén se parou a preguntarme que tal, nin nada. Bueno. E entón, cando cheguei aquí, como que sí que se me fixo moi difícil ao principio volver. Aparte que eu fixo unha viaxe a Puerto Rico antes de vir aquí. Entón, imagínate, estás un día en tu islita tropical con tu mojito de coco e o día seguinte aterrizas en Peinador. Xa. Pues bueno. Entendemos. Claro. Entendemos a parte de Peinador, la del mojito de coco yo no. E despois poñerse a escribir, tampouco entendo moito, pero No, vale. claro, pero bueno. Claro, porque difícil era volver, Xa. para min, nese sentido. Porque eu aínda tiña a lingua, por exemplo, escindida, non? O sea, metía palabras en inglés e parecía idiota. E os meus amigos me dicían, como estuvo en Estados Unidos. Este tipo de cousas, non? Xa. Que como, sí, pero sí que pasa, sabes? Porque sí que normal, empezas como a pensar de outro xeito e a perder fluidez, como rapidez de pensamento na tua lingua. Entón, aí foi cando eu sí que tive a necesidade de plasmalo. E eu tiña como a dúbida de si ia ser capaz de escribir poesía en galego outra vez, porque pasaran anos nos que eu non tivera casi feedback, nin casi comunicación en galego, nin casi nada. Nin coa poesía, tampouco. E cando todo foi pa diante, foi como fácil. E foi como, sí, estas cousas quedan nun segundo plano, pero cando as queres recuperar sí que están. E eso me pareceu como, que alivio. Porque aínda que te desconectes un tempo, podes volver. E entón todo empezou a ir como super rodado. E empecé a sumar versos, que era para min como reto, non? Porque nunca escribira algo longo sobre o mesmo tema. Ese rollo da unidade dun poemario e que sexan máis de 500. É a iso a que te refires cando dis nos versos que a tua poesía É era combinatoria. combinatoria. Bueno, e aquí hai un abuso de repetición, sí, de paralelismos, creo. Abuso. No, abuso. Eu creo que é un pouco abuso. Creo que en formas podría estar... Non está o 100. Non o debería dicir aquí, pero bueno. Pero en contido... Non yo digna ninguén. En contidos, sí. Sí me parece que o que eu quería e tal está todo. E que foi máis fácil do que esperaba. Pero claro, eu estaba como on fire. Agora me dis, escribe 500 versos sobre algo e digo, guau, como? Xa. Pero que ti tiñas aí un mogollón Pero de material. estabas con Sí. esa, claro, e con esa intensidade
non? Sí. Que comentabas, non? De poñerse a chorar polo forte que fora. Esa intensidade, pois creo que abre aí Sí. como unha porta, non? Para... E que o recollera. Sí, claro, que eu recollo... Ás veces os meus amigos me din algo ou din algo que pensan que vai ao aire e eu saco a nota do móvil e non estou whatsappeando. Xa. Estou escribindo isto que Xa. dixo. Ten moito de notas este Sí, claro. este sí, ¿no? libro. Sí, cando antes estabas dicindo das notas do viño, eu dicía, por que di do viño? Eu que non me viña a vida. Pero non caía porque pensaba que te referías a que ten por momentos un estilo que parece que ese poema deixouno alguén nun posit aí, sabes? Ou como se tivese ese ton de, mira, era para dicirche que a comida está na neveira, pero, sabes, Sí, sí. ten ese ton, porque moitas veces falamos da poesía da experiencia, da poesía coloquial, do cotián e tal. Bueno, é cotián porque falamos das cousas que pasan no día a día, tamén creo que se ten que ver na lingua, e aquí vese. Sí, e na Que dicir, forma. Na forma e na maneira de usar a lingua é como super evidente que estás sacándolle peso a linguaxe poética. E iso para min neste poemario en concreto é un acerto. Non sei que sería noutros, E por non? outra parte gaña un montón. Pero porque gaña, esas dalle partes unha máis frescura. líricas, estas partes de lirismo máis tal, gañan un... Claro, de repente collen unha dimensión enorme, porque en vez de estar, bueno, como estás como tranquila pensando, só me está dicindo que queda comida na neveira, e de repente, taca, solta aí, pero a comida que queda, ¿no? Son o que queda dentro aí, abres a neveira e cuidado, había moito Que ten máis. un pouco esta Claro. cousa, claro, agora Entón- que dis que porque tamén poderíamos pensar lendo o libro e sabendo que a túa experiencia foi cunha beca para ir a escribir, que escribises ali. Ah, Quero bueno, dicir, claro, verdad, pero e agora sabemos que non é o caso. E tamén é certo que cando lees o poemario ten esta cousa un pouco de reminiscencia, De retrospectiva, sí. Chego, pasa isto outro, entón esta cousa como moi concisa é como, claro, hai como un esquema. Claro, falabas antes dun personaxe, que había un personaxe hai unha voz poética, hai algo de relato, de experiencia, porque hai, pero unha experiencia así como moi fragmentada, disto que me pasou e que foi inmensísimo, e que de feito Claro, ofreces che fixos unha- chorar cando tiveche que marchar, trouxeche como, eu quedo con estas notas. Notas, xusto, é como que quedou con esa imaxe concreta e vai aí en 4 liñas con moitísima forza, non? Creo. Entón, bueno, é certo que normalmente estaba pensando agora en Avilés de Taramancos, que tamén escribiu Cantos Caucanos cando regresou, e penso que é máis habitual que se escriba dende o regreso. Agora Sí, que penso, sí, non? creo Estou que sí. pensando así pensei nese, pero creo venme outros á cabeza. Podes escribir no presente? Eu sempre moitas veces pregunto isto. Podes escribir no presente sobre o que está acontecendo? Home, supoño que sí, pero non é o máis... Igual non con esta Escribirías capacidade isto? reflexiva. Claro, Claro, escribirías claro. isto ali, es que, claro. Pero aí, a mí o que me pasaba antes é que cando facía eso e tiraba moito de vivencia ou de experiencia ou Sí. tal, tes un xuizo que non está aínda formado Claro. e te engana e crees que si eso reflicte o que ti sentes ou algo así, está guai. E o lees un ano despois e dis, no, aquí Claro. non hai unha construcción poética aquí, o sea, isto Claro. moi guai para telo eu como de diario. lebranza, sí, de diario, pero no. Entón, escribiches isto e despois de que o escribiches, quero dicir, pasou revisións túas mesmas, quero dicir, canto durou ese proceso? Foi un proceso longo, foi máis unha cousa así de intensidade e soltar? Sí, non foi tan... O de ter un primeiro borrador, por así dicirlo, non foi tan longo. Despois eterno, pero porque... Claro, por Porque estás allí puntilla mirándolle de... todo, claro. Esta SU, ¿no? Se estropea todo. Pero... Es deses. Sí, Sí. sí. Eu tamén Bueno. son. Dicías que era tes agora agora que chegache a ter con esa viaxe ou co recordo de algo de amor romántico, quero decir, coa experiencia. Tamén se pode ter amor romántico con unha experiencia, quero decir. Sí, pero en parte porque volvín. Porque estuvo aquí. Claro. E entón, claro, sí. Se estivera ali estaría falando ben de España, o sea, xa, heavy. Tela, Buah, sí. xa, é que, bueno, pasa iso. Sí, eu creo que sí. efectivamente. Sí. Bueno, iso ou sibilando toda a noite, tamén. Sí. Que temo todo. Ojalá. Bueno, é un pouco exemplo este libro de que as cousas, aparte do filtro de que o espazo deixa a súa impronta nos corpos e no que escribimos, o tempo tamén ten que facer o seu labor e
E Claro, natural que ti deixar primeiro ese- estuveses claro. vivindo o que tiñas que vivir, escribindo ou intentando escribir ese guión, ou debatíndote coa necesidade de escribir un guión que non sei se ao final acabase escribindo. Sí, moitos, pero Moitos. non me compraron ningún por ahora. Bueno, nunca se sabe, porque mira, chegache e escribiche... Chegar en che. Chegou, Mira, sí, que- sí, Bueno, sí. chegar en... Tampouco foi tan rápido. Bueno, pero moi ben. A ver, a honestidade de todo tampouco, quero dicir. No, sí, como no. Sí, home, sí. O proceso, sí. Que despois a xente pensa que escribir poesía é fácil, Samuel. Bueno, Pensan que sale así. A ver a xente que lle resulta máis fácil que a outra, non sei. Pero ti crees neso de X persoa escribiu un poemario nun avión? Home, non. Que un poemario non. Bueno, ou si, eu que sei, non sei. Eu non sei, a xente fai cousas super Ah, Bueno, complicadas. sí, é verdad, A xente non fai sei, cousas claro, super non. extrañas. Super complicadas que como poden, non? Entón eu non sei o que Seguro pode facer que a xente. Norteamérica sí. Eu non. Se me preguntas a min, eu non sou capaz, pero igual hai persoas que sí. Sí, bueno, claro. Claro. Os cerebros alleos. Claro. Mira, outra preguntiña. A lingua, o tema da lingua. O tema da lingua está moi presente. De feito, no poema que leu Samuel, aí vese, non, claramente o tema das sibilantes, dos fonemas e tal. Como, claro, é dicir, estando ali, tampouco sei que fluidez terías, efectivamente, non? Nunha lingua que non é a que estás usando habitualmente para falar das cousas que estás vivindo noutra lingua, non? Entón, eu lembro que cando foi a entrega do premio, estiveches facendo uns comentarios sobre a lingua que me pareceron super interesantes. Entón, gustaríame que afondases un pouco nese tema, como iso marcou tamén un pouco estar no libro, non? Ten moita presenza esa idea das varias linguas na cabeza, non? Nos que somos un pobo bilingüe, en que sexa de linguas moi próximas, pois iso tamén cambia un pouco a nosa forma de ver o mundo, non? E despois chegaron a unha lingua que non é nin sequera da nosa familia, non? Como iso conforma un pouco, non? As nosas relacións sociais, limitas, non? Como que nos contes un pouquiño esa experiencia e por que e canto diso hai aquí. Bueno, Digo para hai contarlle a moita- xente que eu xa sei que o lín moitas veces. Moita. Pois, a ver, hai moitísimo, claro, porque primeiro porque eu son friki eu son filólogo de formación, entonces friki absoluto. E eu facía casi experimentos estando ali, experimentos lingüísticos de... Sí, ahora se le llama así, es A ver, verdad. Sí, tamén. que- Pues sí. Pois sí. No, vou ir sí, por aí, sí, vou sí. ir por aí, Vai porque por aí. sí. Pois veña, vai. Porque sí, porque vouche dicir que Non me hai... retes. No, non me retes. Porque sí, porque direiche que claro, Estados Unidos, primeiro, é un país que ata hai pouco non tiña lingua oficial. E no que se fala moitísimo español. E no que conflúen moitísimos tipos de español. E iso é algo que non pasa en ningún outro sitio, vale? Non pasa en Madrid, nin en Ciudad de México, nin en cidades grandes e tal, no. Non pasa ata ese nivel, como pasa ali. Entón, ti como falante de español tes acceso a eso, non? E o vas a querer aproveitar, seguramente. No, o vas a querer aproveitar porque estás só e porque a Por lingua necesidade. obviamente leva a casa e é máis fácil ao final coincidir con alguén que fala a túa lingua e Claro, crear etcétera, ¿no? vínculo, Exacto, comunicarse fluidamente, claro. sí. E sobre todo pola cosmovisión que trae a lingua, non? Quero dicir, non tenemos nin en español nin en galego 40 palabras para definir os verbos de mirar, non? Que ali hai si miro lastimamente, tal, si miro tal, Xa. pero tenemos moitas máis para referirnos seguramente aos sabores ou a comida ou as cousas que xeralmente se asocian a unha sociabilidade máis presente. Entón, ti cando estás ali na discoteca, que ali non poñen música en español, e de repente sona unha canción de Bad Bunny, que está moito neste poemario, e ves a outra persoa que está cantando a letra Cantando. e ti les os beizos e ves que o está facendo ben, rollo, sí, Spanish, Claro. sí, e sodes amigos automáticamente. Xa. Entón, aí hai algo como moi forte que eu non só non quixen esquivar, sino que me metín, bueno, a full, Claro, a tope. no experimento. Exacto, sí. Estupendo. Porque despois a miña experiencia co inglés, que era outra lingua, a nivel social foi bastante frustrante porque non, aínda que eu tiña nivel, non, claro, ao principio
ti estás nunha conversa e entendes, pero non estás no mood. Non estás... Eu non podo facer unha broma si estamos de coña, porque estou Xa. ocupado en entendervos. Claro. Entón, claro, eso limita moito. E ali tamén están moi pechados, non teñen... Como non aprenden outras linguas, vou ir con ese discurso, pero sí. Como non aprenden outras linguas, non teñen esa empatía real cara ao outro, e non saben polo que ti estás pasando, e non facilitan unha puta mierda. Xa. Entón, Bueno, tamén é o seu posicionamento. O inglés ten sí, que saber tes todo que o ti mundo. aprender, sí, o meu Entón, para tal. claro, ese posicionamento xa... Sí, e te domino a través da lingua, non? Porque Claro, ademais te vas a sentir dominar, inferior porque non total, vas... claro. Vou te recordar todo o rato que non falas como a min, aínda que fales inglés moi ben e todo eso, non? E sí, ás veces corrixen con certo... Desdén. Sí. En Portugal tamén o fan. Sí. Todos os países imperialistas fan iso. Nos Coa lingua. facémolo Quen somos nós? como españoles, sería. Ah. Pues non o sei. Me pillas. Ai, me No me pillas. non sei mucho. Pero de eso. pues, sí, pero bueno, aquí, claro, date conta que é un país máis plurilingüe e tal, pero por exemplo, Portugal como é pequeno, ainda que ten máis linguas, pero que xa terán, nin saben eles que existen, seguro, ten moito iso de afirmarse dicíndoche que falas portugués, pero que non está ben. Bueno, e nos temos, creo que se falamos de España e da lingua española, creo que temos máis complexo que autoridade a hora de corrixir. A nos vennos en inglés falando español e non corriximos. Dicimos, ostra, como chana el español este. E un inglés nada. Claro. É o que dicimos. Claro, é un pouco, Sí. é un pouco esa cousa. Claro, a mí Sí. me joder, no Porriño que hai 200 peregrinos que todos os días. A metade falan inglés e veñen ou inglés ou outras linguas. Intentan falar en español, xa non digo galego porque non nin os do Porriño falan galego, van a falar os peregrinos. Pero flipas porque dices, joder, veñen aquí con su... Bueno, son peregrinos un pouco de roncato, quero decir, pero falan español e a mí non sei de roncato, de Sansonite, bueno, dunha maleta xigante para ser peregrino, existe. Temos que saberlo e hai que asumilo. Bueno, quero decir que eu escoitos falar español e nunca na vida se me pensaría, ai, que dixo isto mal. Non, Claro, nin correxilo nunha no. conversa máis directa, sexa do tipo que sexa. Porque digo, joder, porque non... E aparte Creo que deles- está máis asumida a variedade lingüística. Sí, sí. Nese sentido. A variedade de que no sur falan distinto que no norte, que hai outras linguas na península, etc. Vale, e penso que, por exemplo, en Portugal, ¿no? E en Estados Unidos, como é o inglés, que é como a lingua que se supón que todos temos que saber, pois entón Sí. xa desde ese lugar... Iso e que admiramos que non teñan a vergonza de sonar como what is your name? Claro. Sabes? Entón, eu sono así en inglés. claro, eu fago tamén, así. claro, pero que aparte diso, a mí dame Pero é performance todo. Claro, todo, sí. claro. É performance. Hai un pouco Sí, aquí de donde fueres algo que vieres, tamén. Esta cousa de imitar para de imitar adaptarse. Claro, sí. Sí, claro. Está no personaxe do tío e Sí, claro, total. pero moito, ademais. Sí. Claro, aí No está. personaxes, estamos falando de personaxes en poesía. Que esto sí, xa, que sí. Vale. Sí. Que sí. Aí está, claro, no tío, que é como Sí. inmigrante da xeración previa, non? O da lingua, claro. Sí, Porque aí está a gran diferenza para min de que ti te contaminas enseguida do inglés. Tamén porque o español, bueno, medrando en Vigo, coñécelo ben, non? sí. E ademais, nun mundo tan globalizado, agora está pasando que os adolescentes falan con palabras de Argentina ou así. Porque claro, está todo ben Sí. youtubers, tiktokers de tal. Sí. Pero claro, esta xente da xeración previa, que non tiña ni puta idea de inglés, tampouco falaba español no seu día a día. E entón foron ali e foi unha explosión de eso, porque entraron en contacto con migrantes que realizaban os mesmos traballos que a eles, e entón entraron como nesa explosión do español, e de empezar a utilizalo máis. E o inglés, pois, bueno, viría despois, nos casos nos que sí. E por eso aí está o fenómeno ese curioso de que eses migrantes adoptaron palabras de español latinoamericano e as meteron no galego cando volveron, que a min me chamaba moitísimo a atención. E como, en cambio, eu metía automáticamente palabras do inglés, igual que xa o empezamos a facer aquí, Aquí tamén, tamén, sí, sí. pero claro, estando ali, pois moitísimo máis, porque sí, porque había matices que eran Claro, eran aparte- eso. que eran iso e aparte E estás eran en contacto estás todo ali, o a tempo. realidade é esa e a claro, nomeas así. sí, claro. E entón eso para min era como unha aposta moi clara e en parte tamén por rebeldía de que non o vexo tanto
na literatura galega e creo que incluso hot take aquí, a ver que opinades. Creo que incluso os puretas se enfadarían máis por meter castelán que por meter inglés. Vale. Estou intentando pensar nos puretas. Bueno, pode ser. Non o sei. Realmente... Nos puretas de que? Quero dicir, claro. Da lingua, rollo da lingua normativa de escribir en... Eso, de non saírse da norma, da necesidade da norma... Bueno, que eso, bueno, é outro tema, ¿no? Pero sí. Sí, da necesidade de escribir en galego como escribían os ancestros e todo iso, vale. Sí, é probable que lles moleste menos o inglés que o castelán, porque como que identifican esa cuestión, E ¿no? porque de repente é moi moderno. Claro, tamén. no, pero eu creo que é máis por esa identificación de o castelán é o que nos está o que nos Bueno, claro, está que aprime. comprimindo, Sí, ¿no? sí, eu creo que sí. Bueno, penso que sí, o que pasa que xa a estas alturas que iso é algo que ia comentar antes, ¿no? Que falamos que na literatura contemporánea moito do fragmentario, do plurilingüe, do tal, pero que ao final tampouco non se dá tanto ou non tanto aquí ou non con tanta organicidade como se dá neste libro, en que esa fragmentariedade, esa multiplicidade de linguas e tal, resulta super natural, é así, sabes? Recíbese de unha maneira, non hai nada aí que me renxe, vale? Decir, entón creo Non é que, impostado, claro, creo que nese sentido é un poemario contemporáneo de verdade, sabes? O sea, que encaixa, non, en todas esas cuestións cando falamos, non, da poesía actual e bueno, a poesía sempre fragmentaria, non? Pero aínda máis e con multiplicidade de linguas e de códigos e de tal. Que integra moi ben esas... todas esas características dunha maneira fluida, non? Dunha maneira que está no seu discurso. Vai moi na temática. Claro, está na temática. Dicíalo antes, esa pluralidade de cosmovisións. Cada lingua leva asociada unha visión do mundo. E aquí están todas. E aí están. Claro, aquí non hai unha visión do mundo e varias linguas. Aquí hai varias visións do mundo e entón aparecen pequenas representacións diso en distintas linguas. Entón, a través de diferentes personaxes. Eu creo que algúns deses puristas lerían este libro e penso que se son intelixentes non lles renxería nin lles parecería nada, pero pode ser que en xeral teñan máis aversión polo español, polo castelán, que polo inglés, cando... A grande pregunta é, nos preocupa? A min non. A min non. Estupendo. A min non, pero igual o teu editor, sí. Bueno, sí, pero era o caso. Non era o caso. Vale, claro. Xa está, claro. Tamén en narrativa creo que lles preocuparía máis. Pode ser, a poesía non lle preocupamos nin mínimo. Bueno, claro. A ver, nin os puristas, nin os editores, nin a nada. A quen lle importa? Mira, te tiveche que ir a Estados Unidos para defender a Alaska. É que non lle importa, o sea, a ver, e é normal. A ver, parece que non, pero todo está... Todo está relacionado co capitalismo. Co capitalismo. Porque realmente a poesía non dá cartos, nin a nós, nin a eles. Pero sabes quen o está facendo moi ben isto na contemporaneidade e que sí que dá cartos? A música urbana. A música urbana latina, sobre todo. Sí. Porque eles sí que mesturan dun xeito excepcional, me parece a min, infan, uns xogos coa lingua, que de verdade que non sei como non fixeron unha tese sobre como se usa o español na música urbana, porque é que a min como friki me dá gusto. Xa. O sea, é como unha riqueza, como este rollo de mil referencias, como códigos internos que non teño por que explicar e funcionan igual, como que me supedito máis a sonoridade das cousas, como que meto moitos nomes propios de amigos, de marcas, de marcas porque música urbana, rollo aspiracional, claro. ¿no? Y Cartier y todo eso, ¿no? Sí. Pero realmente o que estás definindo é a poesía en si mesma. Non debería ser así coa poesía tamén. Sí, pero non a vexo tanto. Aquí non se ve tanto. Mira, eu coñezo algúns autores, así, colegas meus que escriben, pero que non están, creo que nin publicados, mexicanos, e sí fan iso. Sí, ¿no? Sí fan iso, e eu flipei, pareceume impresionante, o sea. A min tamén, e que ali creo que están máis boísimo, abertos, sí. Bueno, claro, a ensuciar o español, pero claro, normal. Alguén de vos leu xa o libro? Quero dicir, isto é unha pregunta, sí? A que todo isto está? Que parece que estamos tendo aquí unha conversa... Estamos aquí falando de algo paralelo, pero non. Pero a que está?
Vale. Tranquilízame que estás recibindo esta cousa. Ti querías facer algo na presentación. Sí. Bueno, Sí. el tiña moi claro que quería facer algo na presentación e Silvia e eu nos estamos deixando en absoluto. Pero Como é a súa presentación... Pero é como un peche. Pero é o peche. Pero pode ser un peche antes de repechar despois coas... Hai sorpresas. Hai sorpresas. Esto no es una No me preguntas explica, cuánto dinero Estados tengo. Unidos, ¿Cuánto dinero tengo? No me preguntas. No. Ni cuánto sexo en último Ni cuánto mes. sexo en último mes. Tampouco. No. Bueno, primeiro, quero agradecervos a vos. Non o dixeron, pero Samuel foi xurado do premio. E Silvia foi a coordinadora. Sí. E que este Entón ano... xa lemos o Bueno, claro, o libro, hai claro. mogollón. Claro, sí. E Samuel algo que ver tería con... Con que? No, el non te Con votou. que gañei, Non te joder. votou, eu Samuel. fui un que dixo que non. Claro, que vos... Samuel non... É que vos- Convencino eu. Sí, Sí. é que vos trouxen É unha para broma, para que por revelarades como cousas do fallo que non podedes. No, Trouxemos para eso. claro que sí, que estaba súper a favor. Pero... Nunca o saberás agora, Que bueno, igual que sí. Igual despois tomamos dúas cañas e mo contas. Eu sin cañas, bueno, a mí con dúas cañas, vamos. Pero, claro, iba a dicir en relación co dos certames e tal, que, primeiro, eu tiña o medo en xeral, con outras cousas que escribo tamén, que ás veces creo que en poesía gañan opcións de consenso. Sí. E este poemario non me parecía de consenso porque temáticamente está moi cara a algo. Moi marcado. Sí, moi marcado. E na forma, polo que comentábamos da lingua Pois e tal, tamén. Sí. Entón, claro, sí que vos quería preguntar como que opinabades de eso, porque eu sí que o veixo e é un fenómeno que o entendo, porque claro, ao final hai que porse de acordo e tal, pero non me gusta porque non dá... Creo que acaba non dando pé a que propostas máis, que se saen máis do que obxectivamente premiaríamos. Non estamos facendo como os Oscars, que agora premian a Nora e pelis indies. Xa, eu só podo falar da miña experiencia nos xurados, que últimamente é moita. Porque hai épocas que nada e outras épocas que te chaman para todo. Eu, no meu caso, sempre escollo o que a mí me gusta. Non entendo de consensos, quero dicir. E creo, e nos que estiven, pois un pouco tamén. Quero dicir, non houbo esa cuestión, sabes? De, pero este é máis correcto porque está mellor escrito, porque hai aquí unha calidade que non sei, sabes? A eso te refires, non? Sí, A ver sí, as sí. cuestións formais, apuntar. Exacto, sí. Rúbrica. Ítem, unha rúbrica tal. Nos que eu estiven últimamente, ou nos que asistín, porque eu son coordinador e non son xurado, pero vin como se debatía e tal, non vin iso. Sinceramente. Sei que moita xente di iso, creo que hai parte diso que é... hai unha parte diso, creo que é mentira. Sí, guai. Creo que é cando mandamos algo a un certame e gaña algo que non nos acaba de convencer, eu mesma digo, sería un consenso. Porque o meu era máis rompedor, non? Non. Creo que, sí, creo que xorde un pouco de non ser capaces de asumir que polo que sexa, a esas persoas Sí. concretas gustoulle ese poemario. Eu creo, o que sí pode pasar é que igual hai que revisar quen son xurados e Bueno, o tamén, tema tamén. das idades, Tamén, claro, sí. non? As xeracións, Sí, no, os sí, gustos, sí, sí. as tendencias, creo que vai máis por aí que no tema de consenso, porque eu teño visto debates, pero debates, e iso non é por consenso, iso é porque un quere un e outro quere outro. Aí non hai unha cuestión de, no, es que este é mellor, no, é que a un E que haxa moito disenso e a pregunta final de, bueno, que por unanimidade? Hombre, pois igual non, quero dicir, igual, Claro. igual a resposta é non, pero No. ainda así fais a pregunta de... Sí. Pero, sí. Eu creo que ten máis que ver con que creo que as persoas que coordinamos e que tal, buscar distintos perfis para que haxa un pouco de variedade neses xurados. E que nos distintos xurados, claro, hai moitos xurados en Galicia que están as mesmas persoas. Claro, no, é que no Entón, xurado de Crea levan estando anos as Claro. mesmas persoas. ¡Dilo! Sí. Dilo e aquí que fago. Está alguén da xunta aquí. No, pero quero dicir, en moitas cuestións pasa iso. Pero Entón eu sí. creo que despois se van repetindo estas tendencias e logo ademais somos realmente un sistema poético pequeno e entón ao final tamén despois nos digamos que nos homoxenizamos unhas coas outras Sí, eso é e ao verdade. final, veña, Iso iba a decir eu que te van depende moito do carácter e despois de cada Do que unha estea e despois na hora sí. do debate canto te deixas convencer e canto non.
eu son bastante difícil de que me cando Sí. me empeño nunha cousa que Sí, se, pero- pero a veces prometo que me empeñe non. Creo que son demasiados factores os Sí. que se xuntan aí como para poder dicir isto é o que Isto pasa. acontece. No, pasan cousas moi dispares e son moitísimas cousas pequenas e moita é o azar tamén. Sí, sí, Porque ti como xurado les un poemario hoxe e encanta che lelo mañá, revisas e ai non, casi mellor este, tal, e estás aí que non, no? Sí. Entón, o azar tamén ten que ver con como esa persoa que está valorando iso está nese momento, que é o que lle está interesando nese momento. De se tes que ler 70 ou 30 ou 20. Bueno, claro. Claro, é o si distinto. neste momento interésame isto, pues a min isto, neste momento non me di nada, neste momento a miña vida, por exemplo, non? Imagínate. Parece un mal poemario, non, pero non me interesa. Entón, claro, son moitos factores. Non creo que... Eu, pola miña parte, creo que é mentira eso de que haxa moito consensuado. Sabes, de moita escolla de consenso de a ti gustache este, a ti este, pois ningún dos dous, collemos este terceiro. Te referíaste a iso, non? A este que é máis correcto Sí. e que non arrisca nada. Como un que le vemos todos, pero de segunda opción, sí. Claro. Bueno, ás veces pode acabar pasando. Bueno, claro. Pode acabar pasando, pero Pero non creo que é sexa o máis máis habitual. habitual. Bueno, pois dicía que eso, que lles estou moi agradecido porque están aquí, porque claro, cando recoñece un xurado desexa que haxa certo acompañamento e tal, tamén porque é un primeiro poemario, e eles non teñen a obriga para nada de facelo. E eu cando lles dixen que viñeran, bueno, dixeronme que sí ao instante. Está falando de nos agora, vale, sí. Sí, está... Acompañamento. Claro, sí, joder, sí, sí. Esperas acompañamento da edición tamén. Sí. Agardas iso? Bueno. Ahora xa non. Ti migraste por Utopía. Eh? Tú migraste por Utopía. Moi Un poquito utópico. sí. Claro. Pero bueno, mira, no do amor está Utopía. Mira, mencionas a edición. A edición. Fálanos Esto. de... Sí, sí. A que preciosa. É moi precioso. Sí. Pois ao editor non lle gustaba. Non lle gustou o editor isto. Bueno, pero non precioso. nos importa. Que Mira. quen é? É dunha amiga bretona que vive en Madrid, entón, pois, claro, falábamos moito deste tema da migración, etc. É ilustradora e directora de arte. E entón por iso tiña que facer ela. E a verdade é que... Outra cosmovisión aquí na... Sí. na... E a verdade é que está super guai. A mí me... Estás la contento verdade. con este artefacto? A mí pareceme que sí, pareceme Se ve bonito. chulísimo. Pois iso sí. é unha cousa moi guai para un primeiro e para un segundo e para un terceiro tamén poemario. O teu é a hostia, o último, Bueno, O rollo ese. pero mira, estamos Despois presentando o teu. Sí, pero mola. Que querías facer? Quería... retomando esto das amizades, do amor, etcétera, e dos vínculos, creo que este poemario se presenta moi ben con audios de WhatsApp que me mandou xente querida cando estiven ali. Xente que estaba ali e xente que estaba aquí. E entón teño como un popurri que montei eu coas miñas escasas dotes tecnolóxicas en Audacity e que vou por agora. E dura 7 minutos, esperade que isto vai por Bluetooth. E bueno, ademais aquí, como hai xente que a min me coñece, pois seguramente a nivel de salseo coñecerán algunhas das voces. E aparte están todos estes temas moi presentes, creo, porque hai varias linguas, varios acentos. Mentras buscas, pregunta, hai algo en mente outro poemario ou estás moi de cheo En ser autónomo. en guionizar? En trimestrales. Pois depende porque, claro, pola inestabilidade e a precariedade laboral e o prezo do alugueiro, que non falamos deso, pero tamén, pois, Que tamén non podo está facer... neste libro. É verdad, sí? Sí. Non podo facer tantos plans a longo prazo. Pero isto viña acompañado dunha novela, en teoría. Ah, Que está no forno, pero, bueno, no forno... É un forno moi grande, no que vai lento. É un forno que está un pouco... É bello. É bello, un forno bello. pero bueno, aquí as futuras fans queremos saber o que podemos agardar e o que... Pero sí, solo que igual se me esquece falar inglés e entón xa non ten sentido facelo. Xa, Pero a ver si sí. a ver se sí. A ver si sí. Agardamos todas que sí. Himno Nacional 2. E non Y a ver... Espera. Bueno, ¿ves? Que... A ver... Bueno, se alguén quere facer unha pregunta, a ver, como se chama isto? Si, é bon momento, mentras... Energy, sí. este.
Al final vou tirar de que... Ai, ahora xa está. Mira, mira. Ahora espera que probo e todo o mundo sabe o que estaba escoitando en Spotify. Vale. Cosmovisión. Cosmovisión a tope. Por que vou ao teu chat? Aquí o teño. No chat comigo mesmo, claro. Bueno, imos. O que quería saber é como levas agora a vivir nunha república bananera como la de Estados Unidos. Miguel, hay un warning de tormenta tropical. Ten cuidado si vas a salir o algo así. Va a haber mucho viento y mucha lluvia, parece. Non lle mandaches un WhatsApp a Úrsula a ver como andan. Dios mío, que está medio... Os Ángeles, Dios, qué barbaridad, ¿eh? Sí, hay un ambiente que flipas, o sea, en Northeastern también. Hoy yo vi una cantidad de gente en el campus jugando, en plan haciendo deporte, en plan textos organizados, en plan actividades de la universidad en medio del campus. No sé, está todo lleno y parece que, no sé, parece de verdad una universidad. Está guay, la verdad, parece una universidad americana. O sea, me hizo mucha gracia todas las familias haciéndose fotos con los huskies y con el welcome, todo como súper americano, que me dio hasta un poquito de cringe, porque lo tienen todo tan organizado que parece un campamento de verano, no una universidad seria de adultos, pero bueno. Also, if at like any point in the writing process you're stuck on something and you're just like, I need to talk it out, feel free to send me a voice message, like at any time, and I'll like, you know. Hey papá, ¿qué tal? Dios, Miguel, acábame de dar de conta dunha cousa que non che preguntei e é como a máxima autoridade entre o meu círculo de amigos. Que pensas do escándalo de Armie Hammer, ou como se pronuncia o seu nome, eso de que es caníbal, sendo ti padre creador dos millores memes de Call Me By Your Name? Necesito saber a túa opinión, por Dios. Se non ainda terás que ir, mentras tanto, pa un desos, como lle chamades vos, bien vir ou como eso. Temporadas, aunque sea unha semana ou que sea, porque tampouco sabes nada mentras non che digan o que vas a necesitar. Pues yo estaba pensando en que si no vamos a cenar, sino a tomarnos unas drinks, me apetecería ir a Barcelona porque tienen estrella y cuesta $6 o 7, no sé, pero vamos, creo que cuesta cualquier drink en cualquier lado y es estrella, ¿sabes? Y entonces estaba pensando en eso y si eso pedirnos unas croquetas, pero no en plan ir a cenar allí porque es súper caro. Miguel, ¿cómo se dice en inglés cuando tú vas por la calle y ves a alguien y lo reconoces? Acknowledge? Okay, I will try not to say oh man, but it's because in Brazil, like, I always use a translation, like a slang called ave, and it's like a translated form to say it. Miguel, creo que me voy a matar. O sea, necesito dejar de escribir en castellano, necesito volver a utilizar la mesma, por favor, es parte de mi personalidad. ¿Cómo que de esta? Ah, vale, será pechugas tarda menos co Apolo, non sei se forno como é de potente, pero se son pechugas, ao millor, que sei, nunha hora ou menos están, vas vendo. Paso por aquí solo para decirte que desde que se te ocurrió poner María Isabel antes muerta que sencilla en la playlist de Pedisa, me la escucho para ir al trabajo todos los días cuando me pongo guapa y voy por el camino antes muerta que sencilla. Eso. Outstanding, incredible, amazing, never seen before, queen. Bueno, a ver, contame, ¿cómo foi a experiencia de vacinación? Había DJ, regalaronche algo, merchandising del tío Biden. Cuenta. Pero tes COVID, de verdad, Miguel. Amigo querido, te he mandado $100 y no se te vaya a ocurrir devolvérmelos, porque me voy a sentir muy ofendida. Y estoy hablando súper en serio. ¿Ya? Muchas gracias por el trabajito. Aquí agora os que non ten síntomas
Xa non fan nin cuarentena, creo que non van ter nin que facer cuarentena. Bueno, hombre, aquí agora mesmo hai moitísima xente que nin avisa. No me diga que vamos a empezar con el jueguito de mandarnos dinero inútil de una a otra cuenta, por favor. Pobriño, aí sempre encerrado. Bueno, a ver cando andas alá polas playas de Miami, lucindo palmito. Miguel, no se te ocurra devolvérmelo. De verdad entiendo tú lo que me dices, pero es que no puedo tampoco, mis principios no me dejan hacer lo contrario. Y de verdad que si no me lo aceptas, esto va a ser muy triste, demasiado triste. Así que ya déjalo así y también te voy a sacar a tomar una cerveza. Así que no hay problema. Ah, véi, você é muito fofo. Miguel, de verdad, no se te vaya a ocurrir hacerme esa transferencia. Ya, se acaba el tema aquí. No más vueltas. Enough. Suficiente. Not chubby, fofo. Miguel, I hope you're alone. Because you're gonna fucking take that man down tonight. Let's go. I'm rooting for you. We're all rooting for you. Mira, Miguel, claro que sirve, non sabes o que compraba eu aquí que ven nun frasquiño pequeniño, aí tamén ha de haber algo parecido. Colles un trapiño, botallo, fregallo ali e disimula moitísimo. Cómpralo no súper aquí, ali aí tamén ha de haber, seguro. Ia che dicir viva Vigo para siempre, me cago en tal, pero xa non me deixaches. Cuando estuve en España porque me apetece ir a un restaurante y comer y pedirme una botella de vino para la mesa sin que me cueste $80. Me apetece que cueste 20 euros como mucho. Ese típico día en el que en vez de 10 te gastas 20 para tomarte una copa de vino y tener conversaciones largas. Que es que me apetece, hoy no sé que estoy en plan, acabo de hablar con mi amigo Roberto, me va a llamar otra vez ahora y voy a estar hablando con él un buen rato por la tarde. Pero es como que no quiero parar de hablar con gente, ¿qué cojones me pasa? Me apetece tener una conversación larga con una copa de vino, pero no sé si voy a poder hacer eso. Tu que tem esse abraço casa, se decide bater asa e leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e pai não vão te faltar. Ai, ai, ai. Ah, eu só quero o leve da vida pra te levar. E o tempo parar. É a sorte de levar a hora pra passear. Pra cá e pra lá e pra cá. Quando aqui tu tá. Yeah, man, I miss you a lot. That's it. E xa está bien. Bueno, Eu estou. Que peche tan guai, non? qué bonito. Pues nada, xa deixámolo aquí. Joder, é unha maravilla. Alguén quere decir algo? Eso. Claro, é importante, pon a gravar, sí. E usas na seguinte... Na seguinte, vos o que che diga No, aquí. teño permiso das persoas que salen. Non o dubidábamos para nada. Bueno. Eu non pensei iso, Non, a tampouco. verdade. A verdade é que como peche foi moi bonito e eu pensaba que é moi guai que teñas un premio, pero tamén é moi guai que teñas moitos amigos Claro. que te queren moito. E que che mandan esas... E a mí acaba de darme unha cousa un pouco de que bonito e que jodido, ao mesmo tempo. Sí, sí, e eu así xa me deu unha idea para facer as pechugas ao forno. Sí. Pero non sei como era, porque unha Pero hora se non me se preguntas, el salseo, que é o que había que disimular? Onde? Claro, iso botaslle que hai no supermercado, un botiño pequeno. Eu tampouco entendín o No, que porque movendo un mueble que me quedou que ralleio a para madeira. tapar, como un reparador deses. Mira, pasei hoxe media mañán facendo iso cas paredes da miña casa, porque hai unha esponxa que se chama limpia mágica e pasas e non queda rastro de ralladuras ni nada. Buah, pues tamén costoume, joder. Pois... E no súper non había, miña nai pensando que había no súper, pois no. É Amiga, non é igual o Es que súper. América, es que soy americano, é unha É un fracaso, non hai nin reparador para o parqué. Rayaste el piso, te compras una casa nueva. Sí, exacto.
Ben, a persoa que leu o libro quedou contenta coa presentación, sí. E as que non lestes o libro aínda tamén quedastes contentas coa presentación. Miguel quedou contento coa presentación. Eu moito. Silvia quedou contenta coa presentación. Ai, eu moito, sí. Pois nos estamos encantados. Super entretida esta presentación. Tiñan que ser todas así. Agradecemos moitísimo a Gonzalo e a Cartabón. Sí, que sempre nos acolle. Facemos spam. Hai que facer spam de final, porque estamos en Cartabón, que é un dos espazos culturais guais de Vigo e non hai moitos. E outro que é a Sala Ártica, tivo onte, hoxe e mañá a panadería, que están pechando o tour de As que limpan, que é un espectáculo, bueno, do mellor que vin en teatro. Estás de acordo? Non a vin. Temos un vínculo de teatro que ainda non exploramos. Pois hai que verlo. Alex. Iso é moito vínculo, Pois xa, por eso. Sí. Que nos vimos hai 10 anos ou máis, tía máis eu, e non o sabíamos. Ah, sí? Sí, na sala, en Ingrávida. Bueno, nada, non terás un audio meu por aí. No. Bórralo ya. Bueno, teño. Bueno, sí, é verdade. Pois, moitas non sei grazas, se non hai iso, se non hai xestións e preguntas, grazas a todas por estar aquí. E agora aquí Miguel, o autor, adicará se libros, asinará. E vos metedes que firmar o voso. E dalle cos nosos, estamos na túa. Tranquilo, chico. Tranquilo, chico. Eu non che asino nada, veña, dalle. Bravo, Miguel!